No 10 de marzo do 72, a loita dos obreiros en Ferrol e Vigo pretendía algo tan xusto e indiscutido hoxe como a negociación dos convenios na nosa terra, a mellora nas condicións de traballo, salarios dignos. Todo isto segue a ter unha permanente actualidade e será unha constante nas nosas demandas. Este 10 de marzo, Día da Clase Obreira Galega, correspóndenos sentar unhas novas bases de solidaridade e dereitos de traballo, a defensa do emprego e unha maior cobertura nas prestacións sociais deberás estar en correspondencia co grau de soberanía política para o pobo galego. Só así administraremos con xustiza a nosa riqueza para a maioría da sociedade. 10 de marzo, Día da Clase Obreira Galega. 10 de marzo, Día da Clase Obreira Galega. Non, non, non a especulación. Non, non, non a especulación. A crise social que apaga o capital. Vacía, na rúa, a loita continúa. Folga, folga, folga xeral. Folga España, folga o capital. Folga, folga, folga xeral. O 1º de maio do ano pasado, a CIGA manifestábase en Vigo e en todas as cidades de Galiza a prol dun cambio no sistema, en defensa do socialismo. Mirade, desta crise podemos sair moi mal parados. Pode haber unha gran reconversión no sector da automoción. Poden as transnacionais a nivel mundial fusionarse deixando na rúa a milleiros e milleiros de traballadores e traballadoras. Poden acabar coa industria e cos sectores tradicionais de Galiza. Todo eso pode ocurrir se nos quedamos quietos. Pero nós tamén podemos sair desta crise sempre cando le fagamos frente e sempre cando esa movilización reforzados. E temos que exixir un cambio do sistema. Temos que exixir un cambio de sistema que sea beneficioso para os traballadores. E temos que exixir que un sistema capitalista, neoconservador, totalmente agotado, que nos levou á ruína, desaparezca da faz da terra e desaparezca de todo o mundo. Temos que conseguir, compañeiros e compañeiras, que o socialismo, que os traballadores teñamos decisión onde se toman as decisións en todos os gobernos e en todas as administracións onde se poda opinar por nós. Hai unha crisis que provocou o capital, unha crisis que estamos a padecer todos os traballadores e traballadoras do mundo, ademais, e o que exiximos este día é que o fin ou a erradicación do sistema neoliberal no mundo. Exiximos que por parte dos gobernos se nacionalicen os sectores estratégicos, como pode ser no noso país a electricidade, o que é o gas, o que son as autoestradas. Tamén exiximos que se nacionalicen os bancos e a creación dunha banca pública galega, que sería a maneira de poder ahora mismo financiar os nosos sectores productivos, que tal como están ahora os tempos, a banca, que ademais foi a gran provocadora desta crisis, se erixa ahora mismo como pretenden ser os árbitros da situación. Hoxe tamén é un día de reivindicación da autodeterminación do noso pobo como nación e a reivindicación do respecto do noso idioma. Creo que da crise a estas alturas pouco temos que contar xa. A avaricia duns poucos, como temos manifestado moitas veces, que defendían que no mercado, no que eles chaman libre mercado, non tiña que haber ningunha regla, que todo valía, esa avaricia levounos a uns poucos a ganar milleiros e milleiros de millóns e a outros moitos milleiros de millóns de seres humanos de todo o planeta a unha crise primeiramente financiera, pero agora xa productiva, que nos fai estar hoxe, como outros moitos días antes e seguramente como outros moitos días despois, nas rúas en demanda de solucións. Que máis fixeron dende o goberno? Darlle cartos a mancheas á gran banca. A cambio de que? A cambio de nada. Pensando que así iban resolver a crise porque os banqueiros teñen conciencia social e iban ser vos e generosos. E aí os tenes. Guardaron os cartos para tapar os seus propios buratos e agora máis
están asfixiando as pequenas e as medianas empresas e as familias o non darlle cretos para a súa necesaria actividade diaria. Pero agora xa foron máis alá e agora están nos plantexando unha chantaxe a todos e a todas nós na liña de exixir máis e máis e máis cartos a cambio de non deslocalizar, de non pechar as empresas. Nós non podemos caer, compañeros e compañeiras, nesta chantaxe das multinacionais, das grandes empresas. Nós, a CIGA, todos os traballadores e as traballadoras, temos que defender os postos de traballo, coa movilización, na rúa, temos que defender Galiza, temos que defender os nosos sectores productivos e temos que defender que a maior parte dos cartos que de administración sean para reflotar esos sectores productivos e para crear emprego, non para ceder o chantaxe vil destas multinacionais que nos están asfixiando cada día máis.